A Casa da Mocidade e a Aula CEMIT de Ribeira serán este verán un fervedoiro de actividades formativas. Os principais destinatarios serán os nenos e mozos que dispoñen de 3 programas diferentes. O campamento digital para idades comprendidas entre 9 e 11 anos centrarase na seguridade e protección de datos á hora de navegar pola rede para previr o ciberacoso. En paralelo desenvolverase Pobo Digital para mozos de ata 14 anos. Vamos a ter Pobo Digital de 11 a 14 anos. Serán de luns a xoves de 12 a 2 da tarde, como decía. Isto xa é para unha idade un pouco superior, no que aprenderán a navegar de forma segura, a identificar fake news. Pois, bueno, con esta edad xa empezan a ler distintas noticias e a prestar atención a outro tipo de cousas e teñen que aprender a diferenciar o grande da palla. É dicir, pois, se van a vir con anuncios de inversións ou cousas polo estilo, que aprendan un pouco a diferenciar, que non se aproveiten deles e non promocionar desta forma os ciberdelitos, senón que os rapaces xa estén preparados desde unha edad moi temprana. Tamén se vai a centrar en que podan aprender as ferramentas para facer un podcast ou expresar as súas ideas de forma digital. Estes 2 programas desenvolveránse na Casa da Xuventude, mentres que a Aula CEMIT acollerá o verán digital para nenos de 8 a 11 anos. Alí tamén se desenvolverán os cursos para adultos, 1 hora cada día. No mes de xullo serán de iniciación, mentres que en agosto abordarase a realización de xestións máis complexas. Como novidade, xa que moitos adultos nos lo están demandando, vamos a facer un apartado que é unha iniciación á utilización de inteligencias artificiais, na que se van a poder aprender os conceptos máis básicos de o que é a utilización da IA, é dicir... Os interesados en participar en calquera das actividades xa poden apuntarse na Aula CEMIT. As prazas son limitadas e adxudicaránse por orde de inscripción.